Quería solicitar, en primeiro lugar, señora alcaldesa, que lle permitisen a entrada a tres representantes da plantilla da Alcoa que están nestes momentos na entrada do Concello que queren entrar a pleno. Paréceme unha descortesía pola súa parte que pretenda invitar a público a asistir a este pleno cando na Comisión de Voceiros e Voceiras acordouse que sería unha sesión sen público. Ben, señora alcaldesa, acaba de repetir vostede 3 veces o mesmo argumento durante 4 minutos. Espero poderei replicar cando menos durante 2 minutos. Antes de Non, empezar... señor Lema, sabe que pasa? Que eu Podo control... falar? Non, Podo falar? non. Que Señor estou Lema, que agarde estou silencio. dicindo que non podo decir? Señor Lema, agarde un momento. Non empecé nin a falar. Señor Lema, Sí. agarde un momento. Mire, a diferenza é que como presidenta da corporación eu podo repetir os argumentos 3, 6, 25 veces durante 4, 8 ou 20 minutos os que eu considere, porque teño a potestade de dirixir o debate. Eu non convidei a ninguén a viste pleno, senón que me preguntaron se podían entrar os representantes dos traballadores. Acaban de preguntarmo hoxe. Con cal, o que vostede acaba de decir é falso. Se decide onde salle sentar é a súa decisión. Non sei se a cuestión de fondo realmente é a que lle molesta, alcaldesa. É evidente que vostedes non se preocuparon, non fixeron o que tiñan que facer na defensa dos postos de traballo. A vostede reprocháronlle públicamente que non se interesase por esta cuestión. Vostede ten que asumir un rol moito máis activo na defensa dos traballadores da Alcoa. Porque é da súa incumbencia, porque son postos de traballo da Coruña que non se deben perder. E vostede ten que facer toda a forza necesaria. E, ademais, o que creo que non debo tolerar, por favor, pídolle que o rectifique, é que aquí non houve ninguna actuación desleal, houve unha mera intermediación.